O PSOE ven de requerir explicacións por rexistro ao Goberno municipal pola actuación levada a cabo nas fontes da Praza das Mercedes, cualificándoa de exemplo claro de falta de planificación nun espazo clave da cidade. Neste senso, os socialistas entenden que, lonxe de dar resposta a unha demanda histórica da veciñanza, como era a restauración das fontes, a intervención limitouse a cubrilas con terra e abono, xerando un forte cheiro que está a afectar gravemente a vida diaria da zona. Esta situación está a ter un impacto directo na actividade económica, especialmente na hostalería, con terrazas baleiras e perda de clientela. Dende o PSOE critican que non só non se solucionou o problema, senón que se agravou, convertendo a praza nun espazo incómodo e pouco atractivo, cando debería ser un punto de encontro para veciños e visitantes. Así mesmo, denuncian a falta de transparencia e de diálogo por parte do goberno local, o non informar previamente desta actuación nin contar cos veciños e profesionais afectados. O Grupo Socialista tamén cuestiona que, mentre se produce esta situación, o Concello incremente as taxas de terrazas e manteña exixencias aos hostaleiros que resultan difíciles de cumprir, nun contexto claramente prexudicial para a súa actividade. Finalmente, anuncian que levarán este asunto aos órganos municipais correspondentes a través dunha batería de preguntas para depurar responsabilidades e obter explicacións claras.